Ahora sí. Bueno, bo día a todas e a todos, concelleiras e concelleiros, benvidos a este pleno do Concello de Silleda, despois das eleccións celebradas no CEIP de Bandeira. Teñen que saber vostedes, en primeiro lugar, que están sendo retransmitido este pleno por streaming, teñen aí as cámaras de vídeo, e cada vez que os voceiros ou os candidatos queiran utilizar o seu turno de palabra, teñen que pulsar no botón que está no micrófono para que queden gravadas as súas verbas. Ademais, tamén, a medida que ides falando, a cámara vai a enfocar a vosa bancada onde están os vosos compañeiros e compañeiras. Así que, outra cuestión máis que é importante tamén que saiban ustedes, que teñen encima da súa mesa unha botella de auga e máis unhos vasos de cartón. Isto é un xesto que tedes que coñecer, que o Concello de Silleda é un concello libre de plásticos e, polo tanto, nos servimos a auga aquí a través destes vasiños de cartón e botellas de vidrio para conservar mellor o noso medio ambiente. Empezamos logo o pleno infantil do venres de maio, sendo en este momento as 12 da mañá, abra esa sesión para iniciar o mesmo. Temos unha primeira parte resolutiva na que vimos a debatir 3 puntos. O primeiro punto é a adhesión do Parque Infantil da Plaza de Juan Salgueiro da Bandeira á Rede Galega de Parques sen Fume. Doulle a palabra, entonces, á Concelleira de Sanidade, Ángela Troitiño, para que poda facer a defensa da mesma. Bo día de novo a todas e a todos e paso a ler a proposta da Alcaldía ao Pleno Infantil. Vista a solicitude da Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade no marco do Programa de Promoción da Vida sen Tabaco, vista as liñas estratégicas deste programa que busca evitar o consumo de tabaco e a promoción dunha vida sana, visto que dentro do programa figura a actuación Parques sen Fume, visto que o municipio de Silleda conta con diversos parques infantís moi frecuentados polas familias, propónse a Corporación do Pleno Infantil de Silleda a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, solicitar a adhesión do Concello de Silleda á Rede Galega de Parques sen Fume. Segundo, asumir os compromisos de identificar e sinalar o Parque Infantil da Plaza Juan Salgueiro da Bandeira como Parque sen Fume, así como realizar actividades entre a poboación para sensibilizar dos beneficios de disfrutar dunha vida sen tabaco. E terceiro e último, facultar a alcaldesa para asinar a adhesión a dito programa. Gustaríame, ademais, antes de que pasarades as vosas votacións, comentar un par de datos importantes que creo que é necesario que os saibades, e é o porcentaxe de persoas fumadoras de consumo de tabaco en Galicia. Temos un 18,9% de mulleres fumadoras e un 23,1% de homes. E moi importante tamén, sobre todo para vos, que estades nunhas idades xa casi uns mozos e mozas, indo para a adolescencia, temos un 23,2% de porcentaxe de adolescentes que son fumadores en Galicia. Entón, creo que é algo a ter en conta importante. Nada, xa pasade a votación. Ben, pois entonces iniciamos unha quenda de intervencións para os voceiros e as voceiras. Doulle en primeiro lugar para o debate a palabra ao Partido Universal co seu portavoz Manuel Maril Valo. Ten a palabra. Bos días. Dende o noso partido defendemos que o parque debería estar libre de fumes, porque o tabaco é unha droga e, ademais, é moi perxudicial. Os nenos e nenas deberían ter unha vida saudable. O fume é moi contaminante. Moitas gracias, concelleiro. Doulle a palabra agora ao Partido Xuntos polo Cambio ou por seu portavoz Diego Comesalla Doal. Bos días. Eu creo que deberíamos poñer fora do parque unha señal que poña non recomendado fumar, pero que se poida, para que as nais que teñen nenos pequenos non os deixen solos. Ademais, o parque está ao aire libre e non contaminaría tanto. Ten a palabra agora polo partido Top 1, Noela González Rodríguez. Perdón, Gabriela Patricia Naicu. Disculpa. Bos días. Nós estamos a favor de un parque sen fumes, porque o tabaco é prexudicial para a saúde dos e das nenos e nenas. Tamén é malo para o consumidor, porque o tabaco é a primeira causa de morte. Pois ben, ten tamén agora a palabra para a defensa para a intervención sobre esta proposta o Partido por Bandeira, a portavoz Irene Duro Cela.
Bos días a todos e todas. Dende o Partido por Bandeira creemos que deberíamos unir o Parque da Bandeira á Rede Galega Sen Fumes, debido a que non queremos que o Parque da Bandeira sexa un punto de inicio no consumo de tabaco e sustancias ilegais. Tamén queremos unirnos á Rede Galega Sen Fumes debido a que o fume é nocivo para a saúde tanto dos rapaces como a dos propios fumadores, e así reducimos os espazos con fume para que sexa moito máis difícil a propagación do tabaco. Moi ben, pois moitísimas gracias. Eu quixera agradecer ao Partido Universal, ao Partido Top 1 e ao Partido por Bandeira a súa aceptación plena desta proposta. Si quixera comentar co Partido Xuntos polo Cambio que aceptamos a súa proposta de colocar un cartel nas beiras do parque, pero si vamos a poñer que dentro do recinto do parque non se poida fumar. É dicir, queremos que as mamás, aínda que sean fumadoras, deberían saber que non poden fumar en espacios onde hai nenos, e tamén así, ao mellor, as convencemos e deixan de fumar, que tampouco é bo. Non sei se algún voceiro máis quere facer algunha aclaración. Non? Polo tanto, vamos a proceder á votación desta proposta. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Unha, veña. Temos tal, collemos os dumes, pois entonces queda aprobada a proposta desta adhesión do Parque Infantil da Praza de Juan Salgueiro da Bandeira á Rede Galega de Parques Sen Fumes. Parabéns a todos os concelleiros. O segundo punto é a aprobación da instalación dunha pista multideporte e ampliación do Parque da Bandeira. Ten a palabra polo partido... non ten a palabra, perdón, a concelleira Mónica González, concelleira de Deportes, que nos vai a explicar un pouco de que se trata esta proposta. Bo día a todas e a todos. Paso a ler a proposta para ampliación do Parque Infantil da Bandeira e instalación dunha pista multideporte. Visto que o Concello de Silleda renovou o pasado ano o Parque Infantil da Praza Juan Salgueiro da Bandeira. Visto que dende o Concello de Silleda se está a mellorar esta praza e a ampliar o espazo público, logo do derribo da vivenda que existía na mesma. Vistas as posibilidades que ofrece a ampliación do parque da localidade. Visto que na zona moitos nenos e nenas xogan tamén o balón. E por todo isto, pois proponse ao Pleno Infantil de Silleda a adopción do seguinte acordo. Primeiro, instar ao Concello de Silleda a ampliar o parque infantil con novos elementos de xogo. E segundo, ampliar as posibilidades de xogo construindo tamén nesta mesma praza unha pista multideporte que permita a práctica de fútbol e de baloncesto. Teñen vostedes a súa disposición nos seus asentos, como puideron ver, unhos planos onde figura o deseño que se propón para ampliar o parque infantil e a pista multideporte. Para que os poidan estudiar antes de abrir o debate. Se teñen calquera dúda ou consideración sobre eles, poden facer calquera pregunta neste momento antes de empezar o debate. Se se fixan no lugar onde estaba a casa, todos coñecen onde estaba a casa que estaba pegada ao parque, pois aí, contra o lado esquerdo, creo recordar, se van a colocar varios columpios, como ven aí, unha cesta e outros columpios tradicionais, non? E ao lado dereito, pegado á rúa do Entroido, iría a pista multideporte, esa cancha que leva unhas canastas na parte de abaixo, na parte de arriba e unhas porterías, co cal pois se podería xogar tanto fútbol como baloncesto. Creo que se ve perfectamente aí no plano. Ben, polo tanto, damos turno de palabra xa ao Partido Universal co seu voceiro Manuel Marilvalo. Sí que debería haber un multideporte, porque axuda a mellorar a saúde física e mental das persoas. Non habería que desplazarse para practicar deportes, porque se chove hai sitios para xogar. Grazas ao deporte aumentaría a esperanza de vida nas persoas maiores. Moi ben, moitísimas gracias, concelleiro. Ten agora a palabra Partido Xuntos polo Cambio, Diego Comesaña do Val.
Eu creo que deberíamos reformar o polideportivo actual, poñendo pistas de baloncesto, tenis, pádel, gimnasios e máis material. Con isto teríamos moitas ventazas, xa que poderíase utilizar nas horas de educación física do colexio. Fora do horario escolar costaría 2 euros a maiores de 12 anos. Os 2 euros serían destinados para o mantemento do mismo. Moitísimas gracias, señor voceiro. Do partido Top 1, Gabriela Patricia Naicu. Queremos unha pista multideporte para poder xogar aos deportes que queira sen ter que viaxar tan lexos, nalgúns casos. Isto ademais vai beneficiar a saúde dos nenos, adolescentes e adultos. Moi ben, moitísimas gracias. E polo partido por bandeira, Irene Durocela. Dende o Partido por Bandeira defendemos a pista multideporte, xa que é bo pa saúde e sería un puntazo para o entretemento dos rapaces. Moitas gracias. Moi ben, pois moitísimas gracias polo debate a todos. Eu quixera facer unha aclaración. Evidentemente sabemos das eivas que ten o pabillón da bandeira. Estamos traballando ahora mesmo para darlle unha solución definitiva ás xuntas que hai no chan e facerlle unha mellora, mas neste momento estamos obtendo esta instalación do Parque da Bandeira a traveso dunha subvención do Plan máis provincia da Diputación de Pontevedra e, polo tanto, os cartos que temos pedido serían exclusivamente para esta intervención, que creo que vai a ser moi positiva para todas as nenas e os nenos da bandeira, porque ides facer ali, se van facer ali moito xogo, tanto de fútbol como de baloncesto. Non é unha pista moi grande, unha pista de plaza, ten 12 metros de longo por 6 de ancho, e ideal para facer campeonatos de baloncesto de 3x3, que esperemos que lles guste moito a vostedes como concelleiros e concelleiras e tamén os nenos e as nenas da bandeira. Algúna aclaración máis ao respecto desta proposta? Non? Tomamos nota de todas formas da proposta feita polo partido Xuntos polo Cambio para estudiarlo de cara ao ano que ven e poñela en consideración do goberno. Moi ben, pois logo vamos a proceder á votación. Votos a favor? Votamos por unanimidade esta proposta de aprobación da instalación dunha pista multideporte e ampliación do Parque da Bandeira. O terceiro punto do orden do día é a aprobación do proxecto Rehabilitación e mellora da eficiencia enerxética para a sala de psicomotricidade e gimnasio na antigua casa do conserxe do CEIP Ramón de Valenzuela. Neste caso fará a defensa da proposta eu mesma como alcaldesa, visto que o CEIP Ramón de Valenzuela conta nas súas instalacións coa antigua casa do conserxe, visto que estas instalacións están desaproveitadas e que se poderían reformar para novos usos, visto que o Concello de Silleda ten previsto solicitar á Xunta de Galicia unha subvención ao aveiro do Fondo de Cooperación Local para municipios de menos de 15.000 habitantes, proponse a Corporación do Pleno Infantil de Silleda a adopción do seguinte acordo. Aprobar o proxecto de rehabilitación da antiga casa do conserxe do CEIP Ramón de Valenzuela para destinala á sala de psicomotricidade e outros usos e remitir dito proxecto á Xunta de Galicia para a súa aprobación. Se me permiten, tienen tamén el plano, non? Sí. Teñen tamén vostedes nas súas bancadas o plano final do que sería a sala, do que se vai a construir en ese espazo. Eu tiven a oportunidade de visitar o centro educativo acompañada da Concelleira de Educación e en aquel momento os alumnos e alumnas do CEIP Ramón de Valenzuela nos fixeron unha reclamación de reparar esa casa do conserxe para utilizala como espacio multiusos para xogar, para facer ali actividades, e nos puxémonos en marcha. Redactamos un proxecto que ten un custe total de 55.644 euros, que vai incorporar a demolición dos tabiques interiores para crear unha gran sala de psicomotricidade de 58 metros cuadrados e un almacén de 15,80. Ademais, se van a cubrir as paredes con material aislante para evitar que haxa frío en esa sala. Se vai instalar un sistema de ventilación que permita ás nenas e os nenos do centro educativo xogar en condiciones adecuadas nese espacio. Ahora mesmo con este proxecto, se vostedes teñen a ben aprobalo, o que faríamos sería remitilo á Xunta de Galicia para a súa aprobación dunha subvención a través do Fondo de Cooperación Local. Confiamos en que a Xunta non lo aprobes e que nos den os cartos para poder poñelo en marcha. Por tanto, abrimos o turno de intervencións para se están de acordo vostedes ou non con este proxecto tal e como está redactado, e podemos dar paso á súa aprobación. Ten a palabra polo Partido Universal Manuel Maril Valo.
Nós creemos que non debería haber unha reforma da casa conxerxe, porque as obras fan moito ruido. Habería xente no colexio a todas horas. Ao haber portas abertas, aumentaría o vandalismo no cole. Ben, ten a palabra o Partido Xuntos polo Cambio, Diego Comesaña do Val. Nos creemos que reformar a antiga casa de conserxe é boa idea. Unha vez reformada, usaríase para cando faga sol ou choiva. Pódase xogar a xogos de mesa, por exemplo, futbolines, billar, parchís e diferentes cousas. Xa que cando chove, a xente abúrrese moito. Así teríamos un espazo aparte da biblioteca. Desta maneira, nadie se aburriría e as obras serían no verán polo ruido. Moi ben. Polo Partido Top 1, Gabriela Patricia Naicu. Necesitamos mellorar a casa do conxerxe do Colexio Cei Ramón de Valenzuela, xa que precisamos reformala para que ali poderíanse facer diversas actividades ou cursos, xa que non hai espazos noutros lugares. Moi ben. Ten a palabra polo Partido por Bandeira, Irene Dudrocela. Dende o noso partido apoiamos a reforma da Casa do Conserxe, xa que contaríamos cun maior espacio comunitario para facer exposicións, actividades varias, e tamén poderíamos usar nos recreos para o uso dos alumnos e alumnas. Tamén sería positivo para agardar os útiles da horta. Moi ben, pois moitísimas gracias polas súas intervencións. A mí me gustaría aclarar o Partido Universal que, en principio, se facemos estas obras, intentaríamos facer, como ben decían os compañeiros concelleiros, en época de verán para que exista o menor número posible de ruidos e menos molestias. E despois esperamos que o vandalismo desapareza, porque é algo que sucede moitas veces, non somente polas obras, senón porque a veces pois, entran no colexio e fixeron algunha vez algunha pintada e, polo tanto, nós que somos membros desta corporación e tamén cidadáns plenos do Concello de Selleda temos que estar moi concienciados de que o vandalismo non pode existir haxa ou non haxa obras. Así que vos que sodes o futuro deste Concello tedes que traballar moito para que os vosos compañeiros, as vosas compañeiras sepan perfectamente que non está ben destrozar nin os mobiliarios nin os edificios municipais. Xa cada vez hai menos, si que é certo que houve veces esas entradas no centro educativo e, polo tanto, isto que sirva tamén, creo que en común de todos nós, como chamada a atención, doy as gracias ao concelleiro Manuel Maril por recordarnos este tema de que temos que facer unha chamada de atención e pedirle a xente que respete os edificios municipais, o mobiliario municipal, que non haxa pintadas, que non rompan as papeleras e demais, se vos parece, adoptámoslo tamén como unha medida tomada por consenso. Gracias. Vamos a votar logo a aprobación do proxecto de rehabilitación e mellora da eficiencia enerxética para a sala de psicomotricidade e gimnasio na antiga Casa do Conserxe do Cei Ramón de Valenzuela. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 4. Vos votaches abstención? Non. Repetimos. Votos a favor? Votos en contra? 1, 2, 3. 3 en contra? E abstencións? 2. Perfecto. Pois queda aprobado o proxecto de rehabilitación e mellora da eficiencia da Casa do Conserxe. Así que agora confiemos toda a corporación xunta de que remitamos isto á Xunta de Galicia, nos envíe os cartos para poder facelo canto máis antes. Por suposto, mandaremos o acordo deste pleno infantil para que sepa tamén a Xunta de que foi unha decisión tomada polos alumnos e alumnas do CEIP da Bandeira. Ben, e a partir de agora pasamos a outro punto do día, que é a elección do alcalde ou alcaldesa, que a partir deste momento vai tomar mando deste pleno. Por lo tanto, unha vez que foi aberta a sesión plenaria, teño que dar lectura parcial ao artículo 195 da Lei de Régimen Electoral Xeneral, que di que as corporacións municipais se teñen que constituir en sesión pública. Estamos hoxe aquí nunha sesión pública, máis pública, ademais, que nos están vendo seguramente os pais e as nais dos alumnos, dos concelleiros e das concelleiras. E para isto temos que constituir unha mesa de idade integrada polos elixidos de maior e menor idade presentes no acto. Por lo tanto, como os elixidos de maior e menor idade, aínda que sean dúas eleccións diferentes, estamos aquí a de maior idade, a elixida polo povo, que son eu, son a máis bella, a máis nova é Ángela, e Mónica vai a exercer en esta mesa de edad como secretaria de actas, que vai a dar fe deste acto.
Polo tanto, para levar a cabo a elección do alcalde presidente, informovos que poden ser candidatos todos os concelleiros ou concelleiras que encabecen as súas correspondentes listas. Se algún deles ou delas obtén a maioría absoluta dos votos dos concelleiros, é xa directamente proclamado electo. Para que alguén sexa proclamado electo directamente, ten que ter 13 votos dos 23 que están ustedes aquí representados. Se ningún deles obtivera a maioría, sería proclamado alcalde concelleiro ou alcaldesa concelleira, que encabece a lista que tivese maior número de votos populares nas eleccións celebradas no CEI Ramón de Valenzuela, e en caso de empate, alguén sabe como se resolve? Aí está, moi ben, por sorteo. Polo tanto, vamos a proceder a proclamar os candidatos á alcaldía. Irei preguntando aos candidatos que encabezan as listas se manteñen ou se retiran a súa candidatura, e despois concederase un turno de palabra para que poidan, se o estiman oportuno, se dirixan ao pleno e ao público asistente que expresen os motivos para manter ou rexeitar a súa candidatura. Polo Partido Universal, o candidato é Eloi Estraviz Navaza. Polo Partido Xuntos polo Cambio, a candidata é Lía Enríquez Rey. Polo Partido Top 1, a candidata é Noela González Rodríguez. Sí? E polo Partido por Bandeira, o candidato é Asier Penas López. Ben, pois, unha vez proclamados os candidatos, vamos a comenzar polo Partido Universal. Teño que preguntarlle ao señor Eloi Estraviz Navaza, cabeza de lista do Partido Universal, se mantén a súa candidatura. Pulsa. Pulsa el botón. Tens que decir que sí ou que non. Te vas a presentar? Di que sí o que no. Si te vas a presentar o no. Si te presentas o no. Sí, me presento. Moi ben. Vai a exercer vostede o seu turno de palabra ou vai a facer o voceiro? Turno de palabra. Pois, Pero tú o yo, quen hablas? Manuel. vale. Manuel, explícanos por que queres ser alcaldes. Nos queremos estar no goberno para que Bandeira sea un sitio mellor e poder levar a cabo todas as propostas que temos aquí que vamos dicir despois nos rogos e preguntas. Moi ben. Señora Lía Enríquez Rey, como cabeza de lista electoral do Partido Xuntos polo Cambio, mantén a súa candidatura? Sí. Vai a exercer vostede mesma a palabra ou vai a facer o seu voceiro? Eu. Adiante. Eu quero ser alcaldesa para mellorar a vida dos cidadáns e cidadás e que todos sean máis felices. Moi ben, moitísimas gracias. Dona Noela González Rodríguez, cabeza de lista electoral do Partido Top 1, mantén a súa candidatura? Sí, Vai a exercer vostede o seu turno de palabra? sí. Adiante. Eu quero ser alcaldesa debido a que gustaríame satisfacer todas as propostas, levar a cabo todas as propostas que teño e así satisfacer aos cidadáns e as cidadás de Silleda e de todas as súas parroquias. Moi ben, moitísimas gracias. Por último, Asier Penas López, como cabeza de lista electoral do Partido por Bandeira, mantén a súa candidatura? Sí. Vai a exercer o seu turno de palabra? No. Vai ofrecer a súa voceira? Dende o Partido por Bandeira queremos chegar ao poder para mellorar a vida de todos e todas os cidadáns deste concello. Queremos facelo porque pensamos que hai moitísimas cousas que se poden mellorar ou incluso facer. Moitísimas grazas. A vostede. Polo tanto, proclamamos os seguintes candidatos á alcaldía: Eloi Estraviz Navaza, polo Partido Universal; Lía Enríquez Rey, polo Partido Xuntos polo Cambio; Noela González Rodríguez, polo Partido Top 1; e Asier Penas López, polo Partido por Bandeira. Temos que elexir que sistema de votación vamos a facer para elexir o noso alcalde ou alcaldesa. Están vostedes conformes de utilizar o sistema de man alzada? Os voceiros, sí? Todos de acordo? Vale, polo tanto, vamos alá. Votos a favor de Eloi Estraviz Navaza polo Partido Universal? 6.
6 votos. Votos para Lía Enríquez Rei, do partido Xuntos polo Cambio. 5, 6. Votos para o partido Top 1, Noela González Rodríguez. Votos para Asier Penas López, do partido Por Bandeira. Ben, o resultado da votación é Eloi Estraviz Navaza 6 votos, Lía Enríquez Rei 6 votos, Noela González Rodríguez 6 votos e Asier Penas López 4 votos. 22. Son 22 en total? Sí. Sodes 22 en total? Hai que Falta unha persona, vale. En todo caso, ningún dos candidatos consigue maioría absoluta, polo tanto ten que ser alcalde e alcaldesa. O cabeza de lista do partido que obtuvo o maior número de votos populares nas eleccións á alcaldía de Silleda celebradas no CEI plurilingüe de Silleda. Do CEI, perdón, teño aquí mal escrito. Ramón de Valenzuela. Disculpas. Do CEI Ramón de Valenzuela da Bandeira. Polo tanto, como temos un empate a 3 votos e non podemos sacar de aquí conclusións claras de cal dos 3 partidos foi o máis votado, non sei se a dirección do centro me pode aclarar que partido é o máis votado nas eleccións. O Universal. Polo tanto, queda proclamado se o Partido Universal é o partido que tivo o maior número de votos populares nas eleccións á alcaldía celebradas no CEI da Bandeira, queda proclamado como alcalde de Silleda o señor Eloi Estraviz Navaza. Ten que facer lectura, tens que poñer a man na Constitución e facer lectura deste xuramento como alcalde. Xuro, prometo pola miña conciencia e honrar cumprir fielmente cas obrigas do cargo de alcalde e alcaldesa de Silleda con lealdade ao rei e guardar de facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado, así como o Estatuto de Autonomía de Galicia. Moi ben. Isto tamén se fai así, o alcalde saínte ten que entregarlle o bastón de mando ao alcalde entrante. Alcalde? Outro aplauso. Perdón. Gracias por escollerme. Vale, ahora vamos a... Dices, vamos ao punto número 5 e lees esto, vale? Dices así, vamos ao punto número 5 e lees esto. Todo isto, sí, todo. Número 5. Debate do estado do Concello de Silleda en relación ás políticas de infancia e mocidade. Doulle a palabra a Manuel Maril Valo. As nosas propostas son mellorar os parques das aldeas, poñer porterías nos parques xa que a xente non ten onde xogar ao fútbol cando o campo está ocupado, mellorar o céspede dos campos de fútbol e ter máis zonas verdes no noso concello. Doulle a palabra a Patricia. Paréceme que para os nenos e as nenas que vivimos en aldeas habería que poñer un parque, aínda que sexa pequeno. Doulle a palabra a Lía Enrique.
No parque poñer porterías de fútbol para xogar, construir unha tenda de xoguetes e chuches na bandeira. Ademais, tendas de roupa para nenos e nenas sen necesidade de desplazarse, construir parques nas aldeas para que os nenos e nenas que viven nelas teñan onde xogar. Doulle a palabra a Irene Duro. Dende o Partido por Bandeira queremos que a piscina da Bandeira abra a principios de xunio, en vez de en xullo, xa que en xunio fai moito calor e non haberá cousa mellor para refrescarnos que bañarnos na piscina. Tamén, dende o noso partido, exiximos a limpeza da fonte de Santiso e un análise de augas da fonte. Ademais, pedimos que se limpen as pintadas do Centro de Saúde da Bandeira. Moitas grazas. Tomamos nota de todo. Doulle a palabra a Paula Fernández. Moi ben. Pois como hai algunha cuestión que o novo alcalde ainda non coñece moito, imos a contestarla xuntos, verdad? Sí. Ben, en relación ás peticións que facedes sobre o mellorar os parques das aldeas, que é unha petición que fan todos os grupos de maneira conxunta prácticamente, decirvos que estamos intentando colocar parques novos en moitos dos lugares. Se veñen de colocar en esta anualidade parques novos na parroquia de Moalde, tamén colocamos algún parque novo na parroquia de Abades, temos o compromiso de levar tamén algúns parques para a área recreativa de Andamollo, vamos a intentar seguir trabajando nesa liña. Non é fácil porque temos que ir conseguindo recursos outras administracións, pero tomamos nota da vosa petición que ademais coincidimos con ela, creemos que é moi necesaria. Outra das cousas que tamén pedides varios dos grupos que é o tema das porterías de fútbol, decirvos que na pista multideporte que acabamos de aprobar vamos a ter dúas porterías. É certo que non é un campo moi grande, pero tamén vos vai a permitir xogar ali con certa seguridade para que os balóns non se vayan e molesten os veciños e as veciñas e demais. Do césped do campo, pois tamén é certo que temos que reparar o campo de fútbol da Bandeira. Estes días estivo a concelleira de Deportes colocando unhas tiras de césped todo ao redor para evitar que os deportistas se manquen. Se quere explicar ela máis en detalle. No, está ben explicado, como sabedes, hai un lado do campus que xogades o fútbol en Bandeira, que tiña cemento e que ás veces pois houve algunha caída por ali e para reforzar a seguridade pois se colocou césped nestos días e se vai a seguir completando alrededor de todo o perímetro e decir que tamén no próximo mes pois en colaboración coa Diputación de Pontevedra imos a arranxar todos os campos de fútbol do noso municipio, que son 4, nada máis e nada menos. Sabedes cales son? Veña. Silleda, Lamela, Bandeira e Laro. Moi ben. Perfecto. Despois, en relación á petición que facedes das zonas verdes, temos que darvos unha boa noticia. No Pexón, sabedes o que é o Pexón? É o plan xeral que ordena o municipio, é o plan de urbanismo. Aí está incluído unha zona verde moi grande no centro da Bandeira, onde están as carballeiras todas da empanada. Entón, aí con un poquinho de tempo, pois acabará sendo un espacio público para que todas e todos vos podades ter un parque como hai aquí en Silleda ca Carballeira das Pedrosas. Despois, cando fala Lía de que temos que montar máis tiendas de roupa e tendas de chuches, estamos totalmente de acordo, pero non temos competencias, temos que animar aos veciños e as veciñas a que emprendan e monten ese negocio. O certo é que aquí temos unhas chuches ao lado do parque de Silleda que funciona moi ben, así que haberá que falar con alguén que este ahora mesmo desempregado que quera montar unha tienda dese tipo. Quedades encargados, concelleiros e concelleiras, de buscar emprendedores ou emprendedoras que queran montar esa tienda na Bandeira. Así que aquí vides a daros traballo e marchades vos con el para a vosa casa. Tedes que reclamar que alguén monte unha tienda de chuches na Bandeira, que é moi interesante. E despois, en relación á piscina, vai tamén tomar a palabra a concelleira de Deportes sobre este tema. Bueno, coincido contigo
en que en xuño pois deberían de abrir tamén as piscinas, pero hai unha cousa moi importante e que é obligatoria para poder abrir as piscinas, que é ter socorristas. Sabedes que aquí no noso concello temos 2 recintos de piscinas, un en Silleda e outro na Bandeira, que normalmente se abren dende o 1 de xullo ata a primeira semana de setembro. Cal é o problema? Pois que os socorristas os contratamos 2 deles, precisamos 3, un para Silleda, un para Bandeira e un que os cubra nos seus días libres. 2 deles se contratan como no 99% dos concellos de Galicia, tanto para piscinas como para playas, a través dunha subvención da Xunta. Este ano van con un pouquiño de retraso e casi todos os anos pois chegamos sempre ao 1 de xullo. Por eso poñemos sempre esa data para que nos dé tempo a preparar ben as piscinas, a limpalas, a preparar a herba e, sobre todo, a contratar pois a estas 3 persoas que é necesario ter. Se non temos socorrista, pois non podemos abrir a piscina. Vale, non sei se vos quedou claro. Vale, pois é por ese motivo. Vale. Ben, sobre a fuente de Santiso, vos contesta o alcalde. Fuente de Santiso la vamos a limpiar y hacer el análisis. Nosotros facemos sempre análisis periódicos das fontes de todo o concello para mantelas como agua potable. Desta volta nos chegaremos a petición da concelleira a revisar como está o seu estado de limpeza e faremos un análisis extraordinario para comprobar a súa salubridade. Ben, e sobre a limpeza das pintadas do centro de saúde vai un pouco en liña do que falamos antes. Esas gamberradas que se fan de noite pois non están ben. Vexo que non vos gustan tampouco a vos, co que me alegra moito. Estes días estiveron os operarios municipais limpando todo o entorno do centro de saúde. Non sei se puderon vostedes velo, que limparon a zona das escaleiras máis toda esa baixada que hai por ali, e continuaremos traballando en aquela zona para deixala o mellor posible tamén a petición súa. Pasamos aos rogos e preguntas. Nos cremos que o campo de fútbol, o chan, debería cambiarse, porque ao ter aguxeiros, cando vamos cos tacos, podemos resbalar ou caer. Tamén debería haber máis bancos nas rúas, facer as cousas máis accesibles para as persoas en silla de rodas, etc. Máis carriles bici polas rúas de Bandeira e un monumento de Joselu, porque é un personaxe moi importante de Silleda. É moi boa idea. Alguén quere preguntar algo máis? Di Enrique. Facer unha horta municipal en cada localidade do concello de Silleda, tamén poñer postos onde se poidan alquilar bicicletas eléctricas, axudas para as vivendas con enerxía renovable, poñer espazos para recargar coches eléctricos xa que non hai. É unha boa idea. Alguén máis quere preguntar? Dende o Partido por Bandeira pedimos que se arregle a calefacción do auditorio da Bandeira, porque cando poñemos a calefacción ponse o aire acondicionado e no inverno nos conxelamos. Que se aumente o tamaño das vallas que rodea a gandadeira para disminuir a perda de balóns. E tamén pedimos que se faga unha estatua de Xosé Casal no pueblo. Moitas gracias. Tamén é moi boa idea. Alguén máis quere preguntar? Neste caso pode preguntar calquera concelleiro, o que se vos ocurra. Preguntar ou propoñer? É certo, preguntar ou propoñer. Se alguén quere propoñer unha cousa. Non? A min gustaríame que se poidese aumentar as gradas do campo da Bandeira.
para que viñese máis xente a bandeira. Haxe máis turismo. Moi boa idea. Este alcalde é moi bo, que se acepta todo, máis cousas? Así é. Que se faga unha estatua de José Lumato en Silleda por o seu esforzo e por chegar tan arriba no fútbol. Si hai cartos o facemos. Esta é a mellor resposta. Algo máis? Pois contestamos xuntos outra vez. Vale. Como hai varias preguntas sobre o campo de fútbol, dou a palabra á concelleira de Deportes. Bueno, tomo nota da proposta que facía Irene para os cierres, para que non escapen tanto os balóns. Non sei se Manuel dixeches algo do campo tamén. Sí, que había uns buratos no Ah, sí, é unha proposta que xa nos fixeron os do club e estamos traballando neso precisamente para ver as zonas nas que temos que tapar ese, chámase pavicésped, que metedes os tacos ali. Sabemos que hai algún problemiña e estámoslo xa estudiando para ver a maneira de reparalo. E despois o que comentaba Mateo de aumentarlle as gradas, bueno, temos un campo novo que, como sabedes, pois é un campo que levou moitísimos premios a nivel arquitectónico, a nivel incluso internacional. De momento vámonos a quedar con esa grada e se algún día vemos que temos posibilidades de ampliar e que se necesita, pois intentaremoslo facer, pero de momento creo que as gradas van sendo suficientes. Cando hai así algún evento demais e cando se ve máis xente, tamén poderemos complementar como facemos ás veces en Silleda con algunha silla, pero de momento consideramos que as gradas da Gandareira pois son suficientes. Vale, pero gracias por comentalo. Vale, en relación ás preguntas que facía Manu, sobre máis bancos nas rúas, coincido plenamente en que temos que ter máis bancos nas rúas. De feito, estes días estivemos colocando, os podes ver, ao final desta rúa se colocaron 2 bancos novos, se colocou tamén outro banco na rúa paralela. Estamos agora reparando, vamos a empezar a reparar os bancos todos do Parque da Igrexa e tamén do Parque das Pedrosas, porque están en bastante mal estado, témolos que recolocar. E ademais creemos que é moi importante ter bancos nas rúas, Manuel, como ti ben decías, porque iso fai que a xente socialice máis. Soante fai falta ir á Moa e ver que colocamos tamén ali uns bancos renovados agora, ver como a xente maior, sobre todo, se vai sentando e vai ali falando e facendo veciñanza. Por tanto, gracias pola petición, seguiremos traballando nesa liña. Facer que Silleda sea máis accesible é tamén, Manuel, un obxectivo de que ten este goberno, que ten toda a Corporación Municipal de Silleda, porque realmente creemos que é máis necesario que nunca, que ninguna persona deste pobo sufra ningún tipo de discriminación pola súa situación física. Antes de onte estiven reunida cos traballadores de Kogami, do centro de Medelo, sabedes o centro, estiven ali con eles, e lles pedín, por favor, que foran vendo pola rúa aqueles puntos que ainda siguen tendo dificultades para o uso por persoas con cadeira de rodas ou persoas con mobilidade reducida, e que non a transmitiran por un servicio que temos que se chama Línea Verde. Sabedes que é ese servicio? Conocédelo? Pois tedes que conocelo. Línea Verde é unha aplicación que podes descargar nos vosos teléfonos móviles, na que a través de aí podedes mandar ao Concello calquer tipo de incidencia que vexades que temos que corrixir. Se vos ahora mismo ides pola rúa e vedes unha papeleira chea de lixo, vedes un contenedor roto, vedes unha acera rota ou vedes tal, podedes, como cidadáns silledenses, sacarlle unha fotografía e automáticamente o sistema geolocaliza o punto da incidencia e nos remite ao Concello. Tedes que sacalo, vos seguramente todos vos tedes Línea Verde e podedes ser tamén os nosos ollos nas rúas para mandarnos as cosiñas que temos que reparar. Así que, utilizadeo e avisade nas casas que temos que utilizalo todos porque é un instrumento moi bo para que nos cheganos as demandas da xente en tempo real. E a máis é gratis, vale? E despois, falamos das hortas municipais. Lía, é unha petición moi bonita, pero unha petición moi complicada.
porque a maior parte da xente das parroquias ten a súa horta. E si que nos a única que fomos capaces de montar foi unha hortiña pequena que temos na guardería, que ali sí que temos feito unha hortiña pequena os rapaces que viven ali, pero tomamos nota porque se hai máis demanda a poñeremos en marcha. Despois, o tema da recarga dos coches eléctricos, decirvos que estamos en negociación con varias empresas que están interesados en montar cargadores eléctricos no territorio. Por lo tanto, tan pronto como teñamos, o faremos. E as bicis, eu creo que vamos a chegar a un acordo, se che parece, Lía. Podemos poñer postos de alquiler de bicicletas, pero eléctricas, ti crees que nos fai falta? Ti que opinas? Que é millor, unha bicicleta eléctrica ou unha de pedales para facer máis deporte? A ti que te gustaría máis? A min gustaríame máis a eléctrica, pero é mellor non eléctrica. Moi ben, pois vamos a traballar un poquinho, se vos parece, en esa liña de traballo que nos propón Lía e a ver ata onde damos chegado. E despois, falades das enerxías renovables. Nós tamén creemos que é moi importante que no Concello de Silleda teñamos enerxías renovables. Pero vos sabedes que o Concello de Silleda é o único de toda Galicia que ten unha red de calor propia? A que non o sabíades? Alguén o sabía? Bueno, pois ao lado do Colexio Público de Silleda temos unha fábrica de calor, aí con pellets facemos calefacción e levamos esa calefacción ao hotel, á residencia, ao pabellón polideportivo, á piscina e a traemos tamén a este concello. De feito, sabedes como se calefacta este concello? Non sabedes, verdad? Vichedes algún radiador posto polas paredes? Non, a que non hai ningún radiador? Ai, non é ningún radiador, eso non é un radiador. A que non o vichedes, verdad? Bueno, pois toda a planta baixa, toda a planta primeira se calefacta polo suelo. Hai unha rede de solo radiante que ven dende, fijadevos dende onde ven, dende a piscina municipal, ven todo enterrado polo suelo e chega aquí e nos dá calor ao concello. Todo con energías renovables. Salvo nesta planta, que como esta planta se usa pouquiño, temos un sistema de climatización como o que temos no auditorio. Que aí Irene tamén ten un poquinho de razón cando fala da calefacción do auditorio. Dou a palabra a Mónica. Sí, houve algún problemiña, pero bueno, creo que se solucionou. Aí o problema eran os reguladores do calor. Pero xa estamos traballando neso e a nosa idea é que o día que se poida pois cambiar tamén o sistema de calefacción que agora mesmo é eléctrica e que consume moito nese auditorio e apostar por enerxías renovables como pode ser, por exemplo, a biomasa aos peles, vale? Moitas gracias tamén. En relación a iso tamén decirvos, que me acordei agora, que en todas as parroquias de Silleda, nos centros sociales, cando entredes, fijadevos, a partir de agora, cando entredes, fijadevos que en todos temos unha caldeira de biomasa. É dicir, en todos os centros sociales, todos do Concello, temos unha caldeira de biomasa para que se calefacten con energías renovables. E despois, terminamos xa, a José Casal hai que facerlle un homenaje, porque é un home moi bo. E xa que vamos a decir de José Lu, que vamos a decir del? Que xa hai unha leyenda neste pueblo. Sí. Eu creo que temos que pedir todos xuntos unha petición á Concellera de Deportes. A ver se vos parece ben. Que vos parece se vemos a final unha gran pantalla na calle? Sí. Votamos a favor desa proposta? Votos a favor? Todo o mundo? E todo o mundo de Silleda a ver o partido, verdad? A ver a final. Pois nada máis. Mira, acaba de entrar un concelleiro novo. Vamos a darlle a benvida. Emanuel Requeijo. Acaba de chegar aquí. Bueno, pois terminamos o pleno. Que sepades que acabades de aprobar que se construa un parque na Bandeira, que se fagan os parques en Fume e que además teñamos a casa de Consello arreglado. No, a vos, que sodes os que pedides. Veña, un aplauso. E agora esperade que ten que levantar a sesión o alcalde. Levántase a sesión. Moi ben, vamos. Pásachelo ben, sí? Estuvo divertido, gustouvos? Estou moi serio, biches, como nos tratamos todos de usted. Super serio. Pero divertido? Sí, divertido. Moi ben, veña.